Sí. Gracias. La piña. ¿Seguros de pesca fáciles? Sí, ya lo sé, en el folleto. Se vas a confirmar, te hace falta fazer a pica. Eso é o pá. E o comprimento falta. Ese é o único que che fai falta, sí? O comprimento O jabalí
8 e co Corzo 10. Guapo. A mí no es.
sacando un poco a cabeza. Tira ya cara. Bueno, pues estamos pola 31ª edición da Feira de Carne de Mesón do Vento e acompáñanos Diego Varela, ten aí o nombre de afijo, Beagles da Abeleira. Bos días, Diego. Buenos días, señor Manuel. Un placer aquí estar con usted. Bueno, vamos a ver, vamos a empezar para atrás, porque para diante xa sabemos como está a historia. De onde nace Beagles da Abeleira, Diego? A Abeleira nace no ano 2016, que empezamos a cumplir un soño que meu pai tiña ganas de ter un Beagle con papeles, como se decía antes aquí en Galicia, un Beagle con papeles, e empezamos a comprar Beagles con Loe. No 2017 pois decidín crealo a fijo e poñerme a criar. A eterna duda ou a eterna existencia entre os cazadores, é dicir, os Beagles bonitos tamén cazan, digamos, os Beagles con papeles, como ti dis. Os Beagles con papeles tamén cazan igual que os Beagles sin papeles, e igual que os Beagles cruzados. A xente di que os Beagles cruzados son sempre millores que os de papeles, pero como para todos, para gustos colores. Falando de gustos e de colores, que ten hoxe nas súas canceiras, Diego, a día de hoxe? A día de hoxe teño ali exposto un can que trouxen de Francia no ano 2018, no 2019, que é campeón en Francia nas probas de rastro de coello, 5 fillos del, e despois na outra parte teño un can que trouxemos o fin de semana pasado con 2 anos de Francia, dun criador de Francia que leva 40 anos criando cans de rastro de lebre, é un dos millores criadores de lebre que hai actualmente en Francia. Trouxemos un can adulto, e na outra teño 2 cadelas femias que trouxemos tamén de Francia o fin de semana pasado. Falando de Francia, parece que nos levan algunha ventaxa os criadores franceses, sobre todo na raza Beagle, non, Diego? Creo que levan unha pouca, porque levan bastantes anos xa criando e mantendo a liña, os estándares, non como facemos aquí ou como facíamos aquí antiguamente, que todo valía un can cunha cadela, se ten papeles, xa está, son Beagles con papeles, pero ali a cousa está moito máis depurada, está todo moito máis traballado, miran por a raza, pola morfoloxía, polo traballo, non é como aquí que casi dá todo igual. Falando de líneas e de traballo, que requisitos ten que cumplir un can para estar nas canceiras de Diego? Ten que ter traballo. O primeiro que ten o can é que ter traballo. Traballo e disposición para poder satisfacer aos donos e satisfacerse a él co seu labor de traballo. Despois, morfología, tamén é importante a morfología, pero dá igual, se ti tes moito traballo e o can responde, inda que non sea de 10, un 8 tamén vale. Bueno, pois habrá que deixarte que siga subindo ese notable para chegar ao sobresaliente, é dicir, constanos que pos toda a túa parte, esforzo, tempo, cartos, que tamén que nadie pense que isto sale gratis, pero bueno, a verdade é que se te ve satisfeito co que faz polos cans e sobre todo o que fan os cans por ti. O que importa é ter ilusión, a ilusión é o motor de toda a vida, e isto é unha ilusión, é un traballo, pois non quero ter uns cas de 10, nin ter os millores cas de Galicia nin de España, quero ter uns cas bons de traballo e que me fagan disfrutar a min e a meu pai, que ao final é o fundamental do noso afijo. O principio do noso afijo foi ese, buscar uns cans para o noso disfrute. Bueno, pois que disfrutedes moitos anos deses cadelos e moitísimas gracias polo traballo que faz, sobre todo nesa mellora dos Beagles en Galicia, Diego. Moitas gracias, Manuel, un placer. Gracias. Hasta logo.
Bueno, pois seguimos, e como de Vigues vai a cousa, porque había unha boa representación hoxe aquí en Mesón do Vento, atopámonos tamén con Javier de Vigues de Valga. Bos días, Javier. Bos días. Bueno, que trouxeches hoxe aquí a mostra de cans de Mesón do Vento? Bueno, pois trouxemos aí un lotiño de Beagles que xa levan desde o 2020 na miña perrera, e aparte pois trouxemos aí tamén aí 4 cachorriños que fomos buscar a Francia o fin de semana pasado. E bueno, temos máis que nada pois ir cambiando un pouquiño así as sangres para o día de mañán pois poder cruzar e seguir traballando nos cans para sacar, pois podendo ser, pois cousas mellores. Cousas mellores que quero pensar, ou penso que aparte morfolóxicamente tamén se teñen que trasladar no campo, é dicir, no campo de xogo que non é outro que o monte, non, Javier? Evidentemente, a ver, para mí o can o primeiro que ten que ter é traballo. Se non hai traballo, ten difícil a estancia na miña perrera. Pero bueno, luchamos para que a condición do can sea o traballo, iso en primeiro lugar. E despois, claro, todo o mundo quere nariz, quere voz, quere todo, pero eu son máis devoto polo traballo. Falando de traballo, o traballo leva sobre todo aparexado un montón de horas para que un Beagle, digamos, se luzca, porque é moi fácil e moi bonito facerlle un vídeo a un can, pero detrás do vídeo de 30 segundos, pois hai moitísimas horas de traballo, non, Javier? Moitísimas. Se cada digoche pois 5 ou 6 horas diarias. E imagínate, desde o 2020 que levo cos Beagles estes, hasta hoxe, te podes sumar as horas, son moitas horas. Pero bueno, ao fin e ao cabo, pois os resultados están vindo pouco a pouco, pero, bueno, sin traballo penso que non hai nada. É dicir, o traballo tamén se compensa ca satisfacción que che dan os cans nas xornadas de campo, non só de caza, senón tamén do adestramento, non? Home, por suposto, a ver, ti cando vas cos cans ves o traballo que fan, ves como van evoluando, como van avanzando, e, bueno, pois ves que o teu traballo pois recompénsase de alguma maneira, non? Claro. Bueno, pois xa sabes o que queda, como a casi toda na vida, seguir traballando, seguir mellorando e sobre todo, disfrutando deses cans, Javier. Sí, a verdad que sí. O que non pode faltar son as exposicións, porque nin os pulpeiros. Eso non que non falta nunca, porque aquí xuntámonos con 4 amigos, falamos, conversamos, temos varias, cada un di a súa opinión, sempre vas aprendendo algo, e isto ao mesmo tempo é tan esencial e tan bonito como a caza, sabes? Sí, ao final é un punto de encontro que a caza desde sempre é eso, é amistad, compañerismo, bueno, hai algúns que pasan e non saludan, pero bueno, eso tamén é problema deles, pero tamén se ven, neste tipo de exposicións tamén se ve ese tipo de xente. Sí, bueno, a ver, os que pasan e non saludan, se cada cheganche mañá igual che compran un seguro que, bueno, pois se cada é máis interesante que o de outras persoas, non? Pero, bueno, eso non ten nada que ver, eso foi sempre, seguirá sendo, cada un ten a súa idea, hai que respetala e nada máis. Sempre sin faltalle ao respeto a nadie, que iso é moi importante, porque eu podeme gustar un Mercedes e outro gustalle o Audi, pero non temos por que chegar a pegar, por eso. No. El gustalle unha cousa e a min gustame outra, entonces, pero sí, é verdad que as redes sociales cantámonos un pouquiño algo de máis no tema das redes sociales, eu creo que temos que vivir e deixar vivir. Bueno, pois, falando de vivir e deixar de vivir, vamos a seguir disfrutando, neste caso teu, dos Beagles, en general, da caza e do colectivo cinegético. Moitísimas gracias, Javier. Moitas gracias a ti. Bueno, pois seguimos por Mesón do Vento, e acompáñanos Diego Gai, que é directivo do Club do Beagle Español. Bos días, Diego. Bueno, bons días. Bueno, a que se dedica fundamentalmente o Club do Beagle? Pois o Club do Beagle estamos dándolle funcionalidade pois, a fomentalo con idea de que sexamos máis socios. En comparación con Francia son uns 2000 socios, en España collémolo moi baixo, estamos intentando aumentalo, xa estamos cerca de
90 socios, e o que estamos intentando é poñer a raza, pois, mellorando exemplares, seleccionándoos con pruebas, tanto de morfología como de caza. O que está claro é que no día de hoxe aquí na feira había, digamos, unha nutrida representacións de Beagles, aparentemente, aunque non é xuez da raza, tiña un moi bo aspecto morfológicamente falando. Sí, a verdade que estamos tendo bastantes Beagles en morfología bastante boa, en caza tamén. Somos unha das razas que máis loe estamos, pois a nivel de España, somos uns 700 loe, estamos registrando na canina. E, bueno, eso implica de que temos bons Beagles. Tendes bons Beagles morfológicamente falando e tamén tendes bons Beagles que o demostran día a día tanto nas xornadas de caza como nas competicións que organizades. Sí, estamos organizando pois, pruebas de conexo, de lebre tamén. Estamos intentando po ano que ven hacer pruebas de zorro. E po ano que ven queremos ter a Copa de Europa de Beagles de lebres para aquí, para España. Bueno, pois se hai algún telespectador de Couto de Caza que queira, digamos, asociarse ao Club de Beagle, que ten que facer, Diego? Pois nada, se entra na página web do Club do Beagle, xa aparece ali como registrarse, e mandaremos unha revista, unha pegatina e un carnet de socio. Pois moitísimas gracias e seguir loitando polos Beagles, Diego. Moitas gracias a vos. Bueno, pois Feira de Mesón do Vento vai ligada a nombres clásicos e veteranos como Manuel Macías e como Pablo. Bos días, Pablo. Bos días. Como se consigue chegar á 31ª edición dunha feira de cans de caza, Pablo? Bueno, con moito apoio dos cazadores daqui, do Mesón do Vento, con apoio do Concello de Ordes e con moito traballo. Cada día, digamos, son máis ou menos as exposicións, pero Mesón do Vento é un clásico e a xente, digamos, responde. Sí, é un clásico a máis lonxeiva no tempo, sempre na mesma fecha, e a xente xa está esperando esta cita para vir dar unha volta. Vir dar unha volta ao Mesón do Vento e tamén conocer un pouco máis órdenes, porque Pablo tamén ten outra faceta política, aparte de organizar esta feira, non, Pablo? Que se pode ver en Ordes? Pois en Ordes poden ver de todo, diversos restaurantes, cakes de Ordes, é un pobo moi bonito, con uns paseos, con todo onde poden pasar o día, comer, tempo de lecer, de todo. Unha vez máis, a actividade cinexética, digamos, é un motor económico, é dicir, hoxe hai moita xente que se non fora pola Feira dos Cans non viña a Órdenes, non viña a comer aos restaurantes de Órdenes, por lo tanto, un valor engadido máis para a actividade cinexética, non, Pablo? Sí, gracias a isto está esta xente aquí, senón co día que está e co verano que estamos tendo tan malo, hoxe aquí non habería nadie, estaría isto todo morto. Gracias a isto temos aquí moito movimento no noso pobo, no noso concello, é algo que os cazadores somos moi aficionados e que vamos sempre, faxa o tempo que faja. Éxito de participación e éxito de xente nesta edición, pero a partir de mañán hai que empezar a pensar na edición do ano que ven. Sí, xa dá traballo, unha vez acabada xa tens que estar pensando no do ano que ven, porque sempre hai que ir innovando, tendo cousas novas, senón sería sempre o mismo e isto moriría. Pois moitísimas gracias, moitísima sorte de cara ao ano que ven, traballo non vos vai faltar porque tendes un equipo capacitado, porque senón non botaba 30 anos organizándoa e veremos no ano que ven, Pablo. Moi ben, moitas gracias a vos por estar aquí no día de hoxe e nada máis, animarvos a todos que viñades sempre a esta exposición. Moitísimas gracias, Pablo. Moi ben, gracias a vos. A ver que vamos salir na tele, que xa está o que filmar. Salir na tele.
Miguel da Beleira. Sácame unha foto. Levanto o rabo jalupina. Está guapa. Así está guapa. Mira aquí, nena, mira, mira. Oh, mira. Ay, ay. Mira qué guapo. Acércate ao campo. Acércate ao campo.
Alviño.